Algunhas das propostas do Concello de Vilagarcía para mudar de nome varias rúas do municipio non convencen a Iniciativa Cidadá pola Memoria Democrática. Unha delas é a que se concederá ao xuíz Luís Pando, a rúa de Carril que actualmente leva o nome de Xeneral Yagüe. O colectivo reclama para Pando unha rúa máis céntrica e de maior entidade. Con todos los respetos hacia la zona de Carril en donde está esa calle, mi familia y yo consideramos que no es una calle para un recuerdo adecuado a una persona que todo lo dio por Villagarcía. Pues si dicen que no hay calles, pues me imagino que habrá algún centro cultural, algún centro social e incluso alguna plaza que puedan ponerle el nombre del juez Pando. Por ali casi non pasan coches, non pasa xente e querer apartar do centro a figura de Luís Pando, que aparte de ser xuez de Vilagarcía, xuez democrática daqueles tempos, que non era fácil, pois, aparte deso, foi o presidente do Frente Popular. Tamén discrepa o colectivo coa decisión de bautizar o traxecto entre Cervantes e o cemiterio de Carril co nome de Carmen Meaños, filla dun asasinado durante o golpe do 36. Entendo perfectamente a quen fixo a proposta de Carmen Meaños, pero Carmen Meaños tiña 9 anos. Entón penso que a rúa ten que ir ou a nome do seu pai ou a nome da súa nai, que como consecuencia daquela noite Manuel Abuín toleou e morreu no manicomio de Conxo. Terrorífico. Pero soledades como a de Carmen Meaños na súa infancia, temos 100 e pico de nenos en Vilagarcía. 100 e pico. A proposta para introducir os cambios no Rueiro Vilagarcían irá ao vindeiro pleno da corporación. Ante esta situación, dende o colectivo reclaman ao goberno local que se abra o diálogo. A cidadanía fixo os deberes, pero a clase política non a fixo. Hai moito que decir. E aquí non é solo o equipo de goberno que xa lle vale. En este caso é toda a corporación. E quero decir, 2 minutos antes da sesión plenaria se poden rectificar cousas, vale? Non me sirve que se diga xa non se pode, si se pode. Ademais, dende a Iniciativa Cidadá pola Memoria Democrática exixen ao goberno local que dea cumprimento da Lei de Memoria Democrática máis aló dos cambios no Rueiro. Piden que se revisen outras honras e títulos concedidos a persoas relacionadas coa represión franquista, como é o caso de Manuel Hernández e Carlos Bernal, fillos adoptivos da cidade, ou Rei da Viña, que figura como alcalde honorario.